nome é María Rosalía Rita de Castro, pero en todo o mundo son coñecida como Rosalía de Castro. Son escritora e poetisa, sempre me gustou escribir. Utilicei o castelán e tamén o galego, que, naquela época, non era o habitual. E por iso a miña importancia e fama en Galicia e no mundo enteiro, perdura no tempo. Pero a vida non me foi doada. Esta é a miña historia. Nacín na madrugada do 23 de febreiro de 1837 en Santiago de Compostela. Cando nacín, a miña nai, María Teresa de la Cruz Castro, era solteira e o meu pai, José Martínez Viojo, era sacerdote. Por este motivo non podían casar e o meu pai non podía recoñecerme como a súa filla, así que deixoume a coidado das súas irmás, ata que cumprín os 8 anos. Eses anos que pasei coa familia do meu pai vivín en Ortoño, no concello de Ames. Alí coñecín a vida no rural. Despois fun a vivir coa miña nai a Padrón e máis tarde, en 1850, fun vivir a Santiago de Compostela. Alí recibín a educación considerada por aquel entón como a máis axeitada para unha rapaza. Tiña clases de debuxo ou música e asistí nas actividades culturais do Liceo da Xuventude, xunto con persoas destacadas da mocidade intelectual compostela como Manuel Murguía, Eduardo Pondal ou Aurelio Aguirre. Pasaron 6 anos e en 1856 fun vivir a Madrid, onde coñecín moita xente. Escribín poesía e publiquei un libriño en castelán titulado La Flor. Só tiña 18 anos. O libro gustoulle moito a Manuel Murguía, que tamén era escritor e a través dun amigo común entablamos relacións de noivos. Manuel Murguía. Rosalía de Castro e mais eu casamos o 10 de outubro de 1858 na iglesia parroquial de San Ildefonso, en Madrid. Polo meu traballo tivemos que cambiar varias veces de domicilio e incluso pasamos algún que outro apuro económico. Vivimos en Madrid, A Coruña, Santiago de Compostela, Simancas e, finalmente, en Padrón. E animar a Rosalía no seu traballo literario e darle apoio. Así, en 1861 publica Adiós ríos, adiós fontes e Cantares galegos en 1863. E sabedes que? Pois era a primeira vez en séculos que alguén escribía gran literatura en galego. Aos 7 meses de casar, naceu en Santiago de Compostela a miña primeira filla, chamada Alejandra. A esta seguiron Aura, os mellizos Gala e Ovidio, Amara, Adriano Honorato, que o pobre faleceu a consecuencia dunha caída, e Valentina, que naceu morta. A miña saúde foi sempre frágil. Case toda a miña vida adulta transcorreu entre a pena, a soidade e a enfermidade. Pasaban os anos cunha sensación de pesar e de loita constante contra as adversidades, pero nunca deixei de escribir e de expresar o que sentía na miña alma. Na cidade vallisoletana de Simancas escribín gran parte da miña obra Follas Novas, que publiquei en 1880. Desde 1871 xa non saí de Galicia, vivín nas Torres del Estrobe en Dodro, en Santiago de Compostela e Padrón, onde prácticamente xa me instalei en 1875, na casa chamada La Matanza, situada na parroquia de Iria. En 1884 publiquei o libro A las orillas del Sar. No ano 1885 a morte levoume deste mundo. Estaba na miña casa. Era mediodía dun mércores 15 de xuño. Tiña 48 anos. O compromiso foi sempre coa nosa lingua, que era menospreciada e esquecida en moitos círculos. Con todo, escribín tanto en galego como en castelán, pero a miña vocación galeguista foi clara. Por iso chámame a nai de Rexurdimento Galego, un movemento que recuperou o galego como lingua de cultura. E coincidindo co primer centenario da publicación de Cantares galegos, o 17 de maio de 1863 comenzouse a conmemorar o Día das Letras Galegas, toda unha honra.